Ola todo mundo, e grandes benvidas a esta nova explicación. Hoxe imos explorar unha intersección increíble, o choque entre o deporte rei, o fútbol e a nosa historia lingüística e cultural. A menudo, o fútbol percíbese só como ese entretemento da fin de semana, non si? Pero cando analizamos a fondo os datos e os documentos históricos, de súpeto descubrimos que eses mismos termos que berran as multitudes nas bancadas levan consigo séculos de loitas de identidade, de supervivencia cultural e mesmo de evolución académica. Vaya que hai moito máis ca un simple balón rodando polo céspede. Imos mergullarnos de cheo neste tema. Para entender toda esta viaxe, este é o noso guión de hoxe. Primeiro, o fútbol como identidade regional. Segundo, a gran batalla lingüística galega. Terceiro, a estrategia para reintegrar o galego co portugués. Cuarto, como se recompila o vocabulario do deporte rei. E quinto, a evolución do castelán. Imos aló. E isto lévame á gran pregunta central que vai guiar toda esta análise. Como moldea exactamente a linguaxe o deporte rei? O obxectivo aquí non é simplemente lanzar palabras soltas ao aire. A idea é comprender que o fútbol actuou ao longo do tempo como unha ferramenta absolutamente vital para a supervivencia cultural e para a autoafirmación dun pobo. Cada termo técnico que se escoita no campo ten unha historia fonda detrás. Sección 1. O fútbol como identidade regional. Para comenzar, é fascinante analizar o contexto histórico do gran derbi vasco entre o Athletic de Bilbao e a Real Sociedade. Temos dúas cidades con raíces moi pero que moi distintas. Bilbao era o gran núcleo industrial e portuario, mentres que San Sebastián consolidárase como un centro turístico para as elites. A fonte sinala como, durante o avance do nacionalismo e sobre todo baixo a severa represión cultural da ditadura franquista, o fútbol converteuse nun espacio vital. Os estadios pasaron a ser refuxios simbólicos para afirmar a identidade vasca. Mentres o éuscaro estaba marxinado en outros eidos, o uso de termos futbolísticos propios nesta lingua marcaba unha liña de resistencia clarísima fronte ao castelán imposto. Sección 2. A batalla lingüística galega. E aquí é onde a cousa se pon realmente interesante coas diferenzas idiomáticas. Pasamos de usar o fútbol como unha fronteira física a usalo como unha fronteira puramente lingüística. Así como o éuscaro ten as súas palabras propias de resistencia, o asturiano presenta uns matices e termos futbolísticos que o diferencian de forma nidia do castelán, o galego librou a súa propia guerra. E o debate foi increíblemente apaixonado. A Asociación Galega da Lingua, a AGAL, denunciou no seu momento, e cito textualmente, un sennúmero de ilexítimos castelanismos, argumentando que estes facían do galego un código descaracterizado, incoherente e disfuncional por culpa da subordinación sociocultural ao castelán. Isto demostra que a linguaxe deportiva na televisión non é só falar de xogadas, é un campo de batalla onde se define o carácter e a independencia dunha lingua inteira. Sección 3. Reintegrando o galego e o portugués. Cal foi a solución ante este problema? A estrategia escollida foi radical e fascinante, a eliminación directa deses termos que non eran máis ca simples calcos do castelán. Palabras cotidiás que calquera escoita nun bar, como balón, fútbol ou portería, foron totalmente rexeitadas por considerarse castelanismos empobrecedos. O obxectivo era acadar unha sintonía co mundo lusófono, achegándose a Portugal e ao Brasil para dotar o galego dunha linguaxe lexítima, coherente e totalmente independente. E isto ilustra moi ben a filosofía práctica desta metodoloxía. Tampouco se trataba de inventar palabras raras só por soar diferentes. Termos que consideraban artificiais ou pintorescos como adestrador ou a expresión saque de recuncho foron descartados. En vez de inventos complicados, apostaron por adoptar as formas funcionais, naturais e históricas compartidas polas variedades lusitanas. Por iso, optaron pola naturalidade de treinador ou canto. É un exercicio de pragmatismo lingüístico brillante. Claro que non todo é buscar referentes fora. Tamén se dedicaron a rescatar palabras puramente enraizadas na sociedade galega. Fixémonos no termo canear. Trátase dunha expresión xenuinamente galega con moitísima difusión social para referirse á arte de regatear a un oponente. Usouse e recoñeceuse con orgullo xunto ás formas internacionais como driblar ou fintar, demostrando como o léxico máis local se pode protexer e integrar perfectamente nunha normativa deportiva oficial. Outro exemplo maravilloso da mestura entre o popular e o técnico é escordadura. Hai que lembrar que o mundo do fútbol é tamén o mundo da medicina deportiva. Escordadura é unha palabra de rexistro moi popular en Galicia para falar dunha lesión articular, e os lexicógrafos decidiron incluíla acompañando ao vocábulo máis técnico entorse. É un xesto de profundo respeto por esas palabras que a xente leva ao campo dende os salóns das súas propias casas. E se cadra, a palabra con máis encanto de todas as recollidas sexa rebumbio. Que significa? Pois un partido de fútbol totalmente informal, deses que se xogan en calquera anaco de terra, con dúas mochilas facendo de postes da portería.
Cando un diccionario académico tan formal decide incluir rebumbio, o que está a facer é preservar a esencia máis pura do deporte, o amor de barrio polo xogo. Sección 4. Recompilando o deporte rei. Como conseguen os académicos xuntar toda esta información? Pois o primeiro paso é, sen dúbida, a cooperación. Por certo, xa existe unha explicación previa no noso arquivo enfocada no fútbol da Cataluña, e aquí vemos como esa rexión volve a asomar a cabeza. O dicionario galego logrou extraer parte dos seus datos terminolóxicos grazas ao Termecat e ao seu dicionario de fútbol. Isto é unha mostra fermosísima de solidaridade interregional, onde as linguas minorizadas se apoian mutuamente fronte aos idiomas máis masivos. Pero ademais desta axuda externa, hai que ir ás trincheiras. As fontes indican que este inmenso traballo requere escudriñar os medios de comunicación de masas. Falamos de ler centos de crónicas antigas en publicacións impresas como O Mundo Deportivo, e, por supuesto, sentar a transcribir esas narracións apaixonadas de dúcias de cadeas de radio. Eses son os lugares onde a linguaxe viva nace, respira e evoluciona día tras día. E de forma semellante á radio, as retransmisións televisivas son unha mina de ouro académica, porque non se trata únicamente do que dictan os manuais de gramática. O importante é rexistrar como falan realmente os especialistas, os adestradores e narradores baixo a presión dun directo. O fútbol televisado é a verdadeira incubadora onde a lingua se ten que adaptar á velocidade da luz ás novas tácticas do xogo. Sección 5. A evolución do castelán. Porque as linguas minorizadas non son as únicas que cambian. A lingua dominante tamén muta de forma acelerada gracias ao periodismo deportivo. A investigación do corpus revela un cambio estructural fascinante no castelán. Palabras que originalmente eran puros adxetivos descritivos, por exemplo, dicir que un balón é esférico ou referirse ás cores azulgrana ou gualdiazul, transformáronse funcionalmente e agora empréganse directamente como substantivos totales. A prensa ya non di o xogador mediapunta, senón que fala de o mediapunta como unha entidade por si mesma. A necesidade constante de narrar rápido e inventar sinónimos para manter a emoción fai que os medios deportivos alteren a gramática ou voo. E todo isto lévame á gran conclusión desta historia. O fútbol nunca foi, nin será, soamente 22 xogadores correndo detrás dun esférico. Ao ver como os derbis foron un salvavidas para a identidade vasca, como o galego pelexou para afastarse dos castelanismos abrazando a lusofonía, as particularidades do asturiano ou como a propia gramática castelá se retorce na televisión, xorxe unha reflexión inevitable. Como reflexa a xerga deportiva local a complexa historia cultural de cada pobo? Sen dúbida, cada palabra que resoa no estadio leva séculos de historia ás súas costas. É para pensalo a vindeira vez que soe o asubío inicial. Con isto, rematamos a nosa análise de hoxe. Ata a próxima.